Benvidas e benvidos unha vez máis a este programa, o programa SEO, o programa da vida de risco, o programa Falamos do Noso a todo risco. Nesta cuarta entrega imos rematar, digamos, co periplo vital de Vicente Risco. Esta xa vai ser a última entrega. Vai sobre a vida privada tras a mocidade. Xa fomos contando nos programas anteriores e xa, temos moito de que falar, moitísimo. A expectativa e os guións de traballo son abondosos, pero isto é o último da súa biografía. E sin máis dilación, xa saudamos a Toño. Que tal, Toño? Moi ben, unha vez máis. Maravilloso. E a Ángeles, que tal? Hola, hola, a todo risco. Vivo teatro, veña. Bueno, pois imos coa... Parece así... ten un lixeiro matiz de casi da vida do famoso, non? A vida do famoso. Crónica sentimental. Exactamente. Parece que ven algo de papel maché, non? A vida privada. Se falamos da vida privada, eu creo que hai un lema, ou polo menos un leitmotiv para Risco, que non hai que ser discreto coa vida privada, non? Sí, hasta agora fomos seguindo a trayectoria de Risco, pois según iba evolucionando biolóxicamente, non? Fomos seguindo o neno, fomos seguindo o mozo, vimos as dificultades que tiña no seu momento, cando o mozo, para chegarse a rapazas, como facían, os pasiños que daban, para poderlas acompañar á casa e tal. Despois mandámolo, despois de estar en Santiago facendo dereito, 3 anos engallolado na facenda, traballando en facenda, do que el se liberou en canto poido, pois marchouse para Madrid. Isto xa o vimos tamén, como estudia na Escola de Estudios Superiores de Magisterio. Foi moi enriquecedor para el, abriulle tamén as portas do que iba a ser o seu futuro profesional, pero a parte así máis ligada á súa vida, pois deixámola xa un pouco de mau unha vez que xa é maiorciño, non? Xa é un licenciado en Dereito, con unha certa experiencia profesional, e, para pechar un pouco o círculo, pois podemos falar de como lle foi a partir de aquí, non? Como noivo, despois como marido, despois hasta o final, non? Como forma unha familia, como foi evolucionando esta familia, hasta que o deixan no cemiterio de Vilanova. Un pouco ese o ámbito no que nos podemos mover para pechar este ciclo, non? Perfectamente. Nada, a min interésame moito a súa fase de noivo. De noivo. Si nos queres contar algo desa María del Carmen O sea, imos traizoar en certa medida quero dicir, as intencións risquianas de que non se que non trascenda a vida privada, non? Sí, a min a verdade é que me costa un pouco, non? Por iso falar da vida privada de Risco cando il manifestamente expresou que era algo que non se debía tocar, non? Espero que non lo perdoe, non? Sí, igual non, igual sí. Serían deles 3 versos. El paseo del Arnado hay que cubrirlo con un toldo para que no vean de arriba lo que abajo hacen los novios. Claro. Entonces, ahí está. O secretismo de Risco coa súa vida privada, a vida privada, a vida de noivo, non? De María del Carmen Fernández Gómez, unha moza loira, fermosa, distinguida, que encandilou a Vicente Risco. É moito máis nova que Risco, que ese é un dato que non debemos esquecer, moito máis nova. Risco, cando casa, tiña xa 38 anos, e ela apenas andaba nos 20, o sea que máis que o noivo, pois casi podía ser o pai, non? Claro, había unha diferencia. Por iso non nos debe extrañar moito que cando iba a visitala a Pereira, a la Raíz de Veiga, de onde era a súa familia, a familia de Mari Carmen, unha familia que chegou a Allariz a mediados do 19,
pois di o propio Tobar que os comentarios da xente non eran moi favorables ao Risco, non? Unha rapaciña así tan nova, loira, debo ver polo que din e tal, distinguida, con moitas actitudes. Pois, bueno, ao lado daquele señor que era xa bastante maior, un pouco desgarbado, pequeno, sí, andaba medio encollido, pois, bueno, non eran o dio Tobar, entón hai que facer caso. Que familia non lle retorcería o morro a ese noivo, non? Digo eu. E Risco vai nos matar, que estamos entrando moito na súa vida privada. Claro, bueno, sí, en contra do que ele dicía, non? Ele dicía que a vida privada é un espacio, o último espacio de liberdade que nos queda, dicía, non? Sí. Co cual, pois, eso, non entra máis que quen se lle dá entrada. Ese ben será a mensaxe que manda Risco. Non nos atrevemos a entrar, pero pouquiño. Pouquiño, se temos certo permiso para... Hasta donde poidamos, sin crear moita... Un verniz. Eso, unha cousiña. A min interésame especialmente de todo isto a figura desta muller, de María del Carmen, dende o punto de vista de que, bueno, aparte de ser unha muller fermosa, distinguida, educada, culta, foi unha muller que estudou bacharelato. Antonio, tú deso sabes moito, contanos. Estudou no instituto nunha época de Ourense, que non había mulleres. Claro. Inicialmente xa temos falado disto, non? O instituto era exclusivamente masculino e ata principio do século XX non se abriu as mulleres. E Mari Carmen foi das primeiras alumnas que tivo o instituto, parecer tivo unha boa formación, eso lle foi moi útil despois na súa vida como muller e como responsable dunha familia. Sabemos que ela era normalmente a que atendía as visitas, que lle axudaba a Risco, non só a mecanografiar, que tamén o facía, sí, esos tamén, sino que lle corrixía a veces cousas a Risco. Claro. Lle corrixía. Sí. Claro, nese sentido, pois, ela tuvo unha posición potente dentro da contorna familiar, non? Isto a Risco teñe que parecer ben, é dicir, detrás dun escritor pode haber alguén que acompaña ese escritor, e pode ser María del Carmen, a que o encandilou. Non sei, dado aquel momento, esta experiencia de que unha muller, que eran pouquiñas as que estudaban, ela estudou e lle pudo axudar a un escritor, para nós, para Risco, para todos, é algo moi valioso. Sí, claro. O sea, ti, Ánxelo, non esquezas que Risco coñeceu a Mari Carmen nunha obra de teatro. Sí. Sí. Anduve dando voltas a ver se conseguía que unha obra de aficionados, de teatro amador, totalmente, non? Amador. Sí, a ver se daba co título da obra, non, pero non, nin sequera o Xosé Fernández, que é o que máis sabe desto, foi quen de dicirme cual era a obra. E a obra a dirixía o Risco, O sea, o teatro é un campo para enamorar. Sí, maravilloso. Punto de encontro. O Arnado e o teatro, está todo. Punto de encontro. Yo unha muller axudando a un escritor. Maravilloso. Valiosísimo. Espectacular. Para mí, valiosísimo. Sí. Bueno, a familia, que a familia non lle gustaba. A familia non lle gustaba. A familia, ela era filla de Manuel Fernández Rodríguez, que eran originarios, como xa dixemos antes, da Pereira e en Raíz de Veiga, e que chegaran a Allariz cara a mediados do século XIX. O dato que teño, por lo tanto extrapolo a isto, é o da construción da casa. A casa na que hoxe está a Fundación Risco se construiu cara a 1850. Eu supoño que é cando esta familia chega aquí, non? Vou fazer unha pregunta, non sei se... Pero a que se dedicaban? Non hai... Sí, tiñan relación, igual que na familia de Risco, co mundo do dereito e tal, pero eran propietarios, eran xente rica. E sobre todo a familia de Allariz, esta do Seara, que era a que pertenecía a nai de Mari Carmen Fernández, a Asunción Gómez Pul, que como se chamaba a nai da familia esta do Seara, pois era unha familia moi acomodada, con moitas propiedades. Eu vos comentaba antes de empezar o programa, que no traballo que fixen sobre os pombais de Allariz foi o único caso que atopei
que a mesma familia tivera 2 pombais, un en Silvela, e non sei se recordades esa finca na parte de arriba, que había que subir unhas escaleiras, na parte superior das escaleiras á dereita había un pombal que se desmontou ainda hai relativamente pouco tempo, e outro o que está a carón da ponte de Vilanova. Iso hai que suliñalo ben, porque moita xente pasamos por ali e non nos damos conta de que aquel pertencía á familia de Risco, o pombal que está na ponte romana. Non é que está caleado de branco e demais. Sí, está perfecto. Agora é do Serafín, e ele ten cuidado con mimo. Cuidadísimo. E temos que presumir, cando vimos a nosa xente, invitados, amigos, por aquí, oye, mira... Ti crees que non hai fotos do pombal? Hai fotos do pombal, pero non se da familia de Risco. Hai que poñer... Non é cuestión ahora de facer teorizar sobre isto dos pombais, pero este é antolóxico. Claro. Antolóxico, está construído sobre peneda, redondo, como son a inmensa maioría. Hai nos tamén poligonais, cuadrados, a forma pintados de branco, para atraer as aves, non? Sí, dende lonxe elas identifican. Claro. Outro día falamos de pombais. Pero máis que nada para que saiban. Iso sabes que sabes. Sí, é tellado cónico. De Risco. Se non que compre un libro. O libro de Antonio. Así xa. Correcto. Bueno, entón, dicíamos isto para aclarar que era unha familia acomodada, que vivía de rendas, basicamente. Eles non traballaban os eidos, pero vivían do que producían os eidos. Eles tiñan caseiros que esos traballaban, e deso vivían basicamente. E tamén, cando menos chamativo, a primeira vez que o lin, que Risco, en confianza, cando estaba no ámbito familiar e tal, lle chamaba nena. Seguro que hai un componente cariñoso, agarimoso, pero posiblemente tamén a diferencia de idade pode estar detrás desto, non? Sí. Hai que dicir tamén, como cotilleo, xa que estamos entrando así Pois temos un programa tipo dron na vida de Risco, hai que dicir que algunha das criadas que tivo asustábase moito cando escoitaba a Risco, nena, por a casa, e dicíalle, señora, o señor está chamando por unha nena e eu non vexo ninguna nena por acá, e a nena era a propia señora Risco, María del Carmen. Pois sí. Bueno, despois dun tempo de noivado, pois chega a boda. Desto sí que temos bastante información. A música non sei se esa ou non, seguramente non. Botaríanlle unha gaiteirada, eu que sei, unha foliada, unha alborada, eu que sei. Casa na igrexa de Santiago, en Allariz. Tampouco tuveron que andar moito, porque debe estar a uns 50 metros da casa. Sí, claro. Unha pasarela perfecta para unha noiva, non? Claro. Digo eu, aquela rúa, como se chama a rúa? San Lourenzo. Subir para arriba, hacia Santiago. Unha igrexa á dereita, que hoxe non existe, pero que sigue sendo a rúa San Lourenzo, porque aí había a igrexa de San Lourenzo. Podemos ver a fachada na saída da estrada de Xunqueira de Ambía. No San Lorenzo, que lle chamaba. Claro, durante moito tempo. É curioso. Isto foi, tú fixes de San Lourenzo, que foi martirizado a Grella, queimado, que despois aquilo fora un forno. Sí, foi un forno. Despois unha discoteca e ora unha tienda de modas, a discoteca da nosa xuventude ou algo así, sí, claro, que se sudaba ali, Dios mío, que calor facía. Pois, e agora creo que é unha tienda de modas, unha das aulas estas, pero chama atención, podedes ver a fachada da igrexa co San Lourenzo ca Cagrella, caparrilla, para que se isto de igrexa, caparrilla, non? É curioso, non? Pois esa era a fachada que tiña a igrexa de San Lourenzo na Praza de Abaixo. En un determinado momento ibas a instalar un colexio en Allariz, colexio de monxas, e pensaron que inicialmente o primeiro que había que facer era dotalo dunha capela e dunha cosa. Como esa igrexa xa estaba casi que en desuso, pois non se ocorreu nada mellor que trasladala. Empezaron por trasladar a fachada. A idea era trasladar toda a igrexa, pero a fachada. Pois o proxecto non foi pa diante, quedou así a medias, quedou só a fachada,
para un forno, que foi o que despois se acabou montando. A ironía perfecta. Ironía, ironía da historia. Pero eles casaron en Santiago, non nesa igrexa. En Santiago, non. Inda que existía a igrexa de San Lourenzo, non? Cando eles casaron, inda existía. Sí, ainda existía, pero xa deteriorado, seguramente. Para o próximo día me autopoño os deberes de ver, porque teño dato de cando foi trasladada, o acordo de crear un colexio de monxas ali. Depois se marcharon para Maceda. Hoxe en Maceda ainda hai un colexio de monxas. Como queira que sexa, interesante que observen. Hoxe creo que está ali un centro cultural de teatro, de música, Cantarela se chama, me parece. Están ali. Aí é onde está a fachada da iglesia de San Lourenzo. Que foi antes discoteca, que foi logo... É forno, primeiro forno. Forno, discoteca, tenda de moda, e agora hai un centro cultural. De música, teatro e demais. Está ali a fachada, que ao mellor moitos alaricanos non saben. Claro. Ven ali un asunto da iglesia, porque además ten incluso as ventaniñas de iglesia. Sí. É unha iglesia completa. A idea era trasladar o conxunto da iglesia. Hai fotos da iglesia de San Lourenzo in situ, na praza de abaixo hai fotografías. Incluso hai unha que a mí me interesou moito no seu momento, que están os xigantes, un día de festa, se supón, os xigantes colocados diante da iglesia. Sí. Os pés da iglesia estaban hacia a tenda do Locho, e a cabeceira estaba hacia outro lado, hacia a iglesia de Santiago, pero cubría toda a fachada da plaza, da parte de abaixo da praza. Canta historia teñen as nosas vilas. E seguimos con ela e non sabemos. Ves unha fachada e dices, isto, porque aquí non sabemos que era a fachada dunha iglesia. A praza esa en concreto daría para varios programas, a cantidad de cousas que hai, desde unha necrópolis que se atopou ali, unha cruz prerrománica que hai na parte superior que fala da posible existencia dunha iglesia prerrománica antes da iglesia actual, as escaleiras, por exemplo. As escaleiras que subiu Risco en Mari Carmen non son as que temos hoxe. Esas colocáronse nunha reforma que se fixo a finais do século pasado. As anteriores eran semicirculares. Porque por onde subirían? Por a fachada sur, a da praza, ou por a fachada... pola fachada oeste. A oeste, claro. Sur, por la fachada sur, que dá a plaza. As escaleirinhas en semicírculo que hai. A oeste sería moi incómodo porque hai que subir as escaleiras aquelas. E retorcer. Claro, entón subirían seguro que... E aparte, para unha noiva é máis vistoso. Claro, que a praza, e a praza de diante, claro. E con aquelas escaleiras, eu non sei se as recordades, eran escaleiras moi gastadas. Claro, estamos falando... recordas, as... redondas. Sí, pero agora non son redondas. Agora son cuadradas, agora é cuadrada. Son cuadradas, antes eran redondas. Claro, por eso está cando se fixo esta reforma... Na miña memoria están redondas. Ainda que piso as cuadradas, si vou por ali, pero están redondas. Cando se fixo esta reforma da igrexa, que entre outras cousas eliminou a falsa bóveda que había antes, que era de madeira, era unha falsa bóveda, cambiaron o tellado todo, bueno, baixouse, desmontouse, sacouse a ábsida e deixouse a vista a ábsida a ábsida estaba peraltada, non sei se o recordades. Tiña un peralte bastante para poder meter aí o retablo. Un retablo retirárono, claro, retirar o retablo, fíxate tú, levantar toda a ábsida, que é unha ábsida de un cuarto, preciosa, espectacular, pero para que entrara o retablo levantaron uns 3 ou 4 metros, claro. Unha vez que se retirou o retablo, entón desmontouse ese tambor, porque é un tambor de peralte, o baixaron ao seu emplazamento original, quedou perfecto, claro. E ademais, ca sorte de que ao facer esta obra descubriuse un antigo altar románico, que agora volveron por no seu sitio, pero que estaba ali medio agochado, non? Ali detrás, non? Foi unha obra interesantísima. Pero volvamos a Noiva, as escaleiras redondas. Subindo as escaleiras redondas gastadas. As escaleiras redondas para a igrexa de Santiago. Bueno, pois esa ceremonia se produciu en maio, 29 de maio de 1922. Cando Risco xa tiña 6 anos de experiencia docente, levábase a probar con plaza, xa comentamos isto, con plaza directa na Escola de Estudios Superiores de Magisterio, e levaba 6 anos xa traballando. A verdade é que moito parece que non gañaba, non?
Claro, estas cousas hai nas que ver sempre con cautela, non? Con a perspectiva necesaria. Pero claro, un catedrático que durante algún tempo foi incluso o director da Escola Normal de Magisterio de Ourense, pois ganaba 7.000 pesetas ao ano. 7.000 pesetas. Sí, o que veñen sendo 500 pesetas ao mes, ou traducido a linguaxe actual, 3 euros. Moi ben. Mima. Claro, outra cousa é pensar que se podía facer con esas 500 pesetas ou tal. Pois se podía facer ao parecer moito, non? Moito. Entón, claro, estas cousas hai que relativizalas sempre, porque senón podemos sacar conclusións erradas, non? Bueno, sabemos que algúns persoeiros ilustres asistiron, entre eles o que oficiou a misa de boda, que foi Marcelo Macías, o que Risco coñecía ben porque andaba moito pola súa casa, eran moi amigos da familia, e xa o tovera como profesor e director do instituto que el acudiu a clase, non? E ademais o conocía tamén da Comisión de Monumentos de Ourense, xunto con outros personaxes que influíron moito no Risco novo, no Risco aínda en formación, pero que tiña o privilexio, por ser fillo de quen era, poder codearse con este tipo de personas, independentemente da idade que tiña, non? Entón, entre os testemunhos da boda, pois hai xente ilustre, non? Teño anotado aquí a José Bobillo, tamén por os de Raíz de Veiga, sí. Non? Que ainda, o sea, hai parentes aí, incluso o propio Tobar e Bobillo, de segundo apelido, sí. Claro. Antonio Agüero era a nai, por certo que morreu un ano, o pai morreu un ano antes da boda, por lo tanto a viúva era unha viúva recente, sí. Non? A nai de Mari Carmen. David Cortón, por citar alguén da outra parte da familia, dos de Castro Caldelas, non? Porque, por un lado, os de Rairiz, os de Mari Carmen, e por outro lado, non olvidemos que os Risco viñan de Castro Caldelas. Sí. E xa en algún momento comentamos de onde chegaran a Castro Caldelas, sí. Que non había unha opinión unívoca, non? Sí. Dependía de... Bueno, o propio Otero Pedrallo, que era moi amigo da familia, lle fuxo un regalo extraordinario. Que Podía, sí, eran de poder. De feito, os Riscos xa foran inquilinos diles na rúa que teñan, unha casa que tiñan na rúa dos Zapateiros, non? Despois chamada Rúa da Paz, como xa comentamos tamén aquí, non? Bueno, pois Otero lle regalou o despacho que hoxe se pode ver na fundación. Na fundación. Sí, está ali. Sí, estaba, por certo, desmembrado. Estaba en varios sitios, partes. Tuvemos que recompoñer. Se a unha hora que vayades pola fundación, fixadevos que hai unha fotografía grande no despacho, e a partir desa fotografía poidemos recompoñer como era o despacho que lle regalou Otero. O que hai hoxe, pois, se non era así, era moi parecido a como está hoxe, non? Pois esta xente toda, e algúns máis, pois estiveron presentes na boda. Claro, para ubicar a Risco neste momento, pois convén dicir, estamos no ano 22, Risco está en plena efervescencia cultural, productiva, non? De creatividade. Claro, metido de cheo no galeguismo, en Nós, a revista Nós levaba 2 anos que empezara o seminario de estudios galegos, que chega despois, estaba en plena a teoría do nacionalismo galego, que publica tamén no 20, estaba en plena actividade creativa, en plena actividade política tamén. Viña de regreso xa, como supoño que algún día teremos que falar deso, do orientalismo, non? Desa fuxida de Risco cara fora, cando el non se encontraba aquí ben, inadaptado. Teremos que falar tamén dos inadaptados, dese Risco continuou sendo ou non inadaptado, igual algún día habrá que falar delo. Sí. Pero se estaba un pouco canso deso, chega á conclusión que Galicia é un mundo, e que non fai falta salir de Galicia para entender o mundo, non? E esas son as palabras, Galicia é un mundo. E que se se entende ben, pois xa está, non? Entón, il regresa desa viaxe mental, bueno, e a veces non tan mental, porque tamén fixo viaxes verdadeiras a Oriente e tal, físicas,
Sí, non é que, claro, está ben a puntualización porque as mentais tamén son Son verdadeiras, claro, non? Claro, son verdadeiras, claro. O sea, é un esposo repleto de Sí, ideas e de creatividade. Nun momento de absoluta creatividade, e xusto nese contexto é cando deciden casar e formar a familia, non? Por Sí. Deus. Eso, casaron no 22, non? 22. E foi Sí, pai xa, en maio do 22. e foi pai no 23. Sí, pouco despois. Isto chamase non control de natalidade. Fai 100 anos. Sí, Estamos claro. no 24, fai 100 anos. A non ser Sí. que fora intencionado. Vimos falar da descendencia ou non? Sí, pero casi mellor despois Dunha pequena pausa, pequena quizás. pausa para non... Y al arriba en aquel alto, púseme a chorar un poco. Choraba por meu irmão, y o pesar era por outro, e a la ribeiriña y sola, e a la ribeiriña que se vai embora. Que se vai embora, que se vai marchar, e a la ribeiriña y sola se va. Está en la ventana María, no seas tan ventanera, que la cuba del buen vino no necesita bandera, y a la ribeiriña y sola, y a la ribeiriña que se vai embora. Que se vai embora, que se vai marchar, y a la ribeiriña y sola se va. Dicen que Cádiz tiene murallas junto a la mar, vivan los cuerpos gitanos que se saben manejar. Ay, a la la, a la la, a la la, a la Para cantar veniu para bailar meu irmão, para tocar los panderos, viva que no tenga mau. Ay, a la la, a la la, a la la, a la Y ahora que nos juntamos, otra vez ellos arriba. Ahora que nos juntamos, viva nuestra compañía. Y a tu mandil Dolores, y a tu mandil, échale un ramo de flores. Ai, vai unha, non vai outra. Ai, vai unha, non vai outra. Para tocar xa non podo, para cantar estou rouca. E a tu mandil Dolores, e a tu mandil, échale un ramo de flores. Y ahí vos vaya despedida, a todos en generales, que mi corazón no quiere con ninguno quedar mal. Y a tu mandil Dolores, y a tu mandil, échale un ramo de flores. E despois desta pequeniña pausa seguimos
coa descendencia de Risco, creo, non? Xa falamos da inmediatez, da inmediatez do primeiro fillo que... Casámolo e ora vamos seguir coa historia, non? Cos fillos, ou fillas, porque máis fillas que fillos solo houve un, non? Sí. A primeira nace moi pronto, como dicía Ángeles, pois pouco despois dun ano do casamento, a Carmeliña, pero foi unha experiencia frustrante, non, para Risco, porque morre antes de cumprir 3 anos. E para Risco foi terrible, e ela así o fixo constar en varias manifestacións. Eu coñezo unha carta a Teixeira de Pascuais, que é unha carta desgarradora, non? Pero fíxate, Antonio, que unha carta do ano cando naceu 5 días despois de nacer a nena, un anaquiño teño acá, dunha carta que lle escribiu a Losada Dieguez, falando da súa felicidade, e dille desta maneira. Isto tamén indica moito do tipo de vida que tiñan. Dice, fun varias veces preguntar por ti ao Miño. O Miño era un hotel, me parece, non? Hotel Miño. E aínda o auto Carballiño. Losada Dieguez viña desde Carballiño, claro. E iba á estación do auto Carballiño a preguntar, hoxe un teléfono móvil estaría todo arreglado. E máis o café Royalty para ver si te vía. Royalty. E nada. Este é o que dice Risco nunha cartiña que lle manda 5 días despois de nacer Carmiña. Chamábanlle Carmiña. Carmeliña. Claro. Estou dedicado á vagancia. Xa era tempo, porque non te podes figurar como estaba de canso e aínda con saúde pouco sólida. Agora, o acontecemento da miña vida é que fai 5 días tiven unha nena. Xa sei que ti tiveches outra fai pouco, díxomo Castelao. A min este emocioname. Por suposto. Este triángulo literario comunicando a paternidade e a amizade todas que teño. E un día por outro, siquera che escribí, perdoa, agora douche nova do nacemento da miña. Grazas a Deus está moi boa, ela e a nai. E é cousa que sirve para compensar a un dos disgustos, todos, que nunca faltan. Non é? Estou moi contento, como podes supor. Este é o que el lle comunica a Losada Dieguez. Bueno, esta comunicación de paternidades, e el, un home canso, será da súa actividade intelectual, da moita actividade que ten, non? Claro, en ese momento xa está repleto de cousiñas. Bueno. Está canso e ven a paternidade, lle emociona, lle transmite a un amigo, a pesar de que el non felicitou ao amigo por ser tamén recentemente pai, Losada Dieguez. Mal, moi mal. Non metendo moito na súa vida, pero ten que ser así. Bueno, eu creo que non debemos esquecer tamén o que debía supor para el ser pai, tendo en conta a diferencia de idade con Mari Carmen, non? Claro, ele estaba xa preto dos 40 anos, non? Casou con 38. Claro, 39. Esta tería xa con 39, despois o resto dos fillos xa a partir dos 40, non? Entón, eso hai que telo en conta tamén para interpretar a súa situación de felicidade, non? Non sei se lle queres decir algo aos pais de agora, que son pais, non son 40 e mucho máis. A vos, xa non son pais, xa. Si riscaron a vos, imagínate os pais de agora. Sí, pero agora... Bueno. Isto, se nos vamos un pouco para atrás, os 40, moita xente eran avós. Claro, tamén morrían despois aos 60, aos 65. Todo isto sirve moito para pensar, non? Na evolución da vida. Isto de que ande buscando a Losada Dieguez por o Hotel Miño, ou non sei que, o Royalty, a estación de autobuses, cando hoxe con unha simple chamada, oye, estás, vou, véxote, non te vexo, naceu unha nena, non me naceu a nena, o que sei. É curioso, encántame bucear así na vida de Risco de outros máis. Bueno, o segundo fillo foi Antonio Manuel Vicente, ou isto non o sabía, eu tuve o privilexio de ser amigo del durante pouco tempo, nos últimos anos da súa vida, pero non sabía que se chamaba así. O de Antonio ten certo sentido. Claro. Se se mira todo tamén, o Manuel tamén polo avó, e Vicente polo pai, non? Pero todos o coñecemos como Antón Risco, non? O único fillo varón da familia. Bueno, tivo un padriño tamén ilustre, Otero Pedrallo, do que xa temos falado, bo amigo da familia, que non tuvo fillos. Entón pois sería un fillo daquela maneira, pero bueno,
actuou como padriño. Que podíamos de Antón Risco teremos que falar seguro, incluso dedicarlle algún programa, sí, non? Claro. Pero simplemente como fillo, que do que ímos tratar agora, pois foi un fillo que estuvo moi pouco na casa, non? Hai algunhas anécdotas dele, parece ser que xa de neno xa prometía, non? Este naceu na casa que tiñan o Risco na rúa de Santo Domingo. Cando casan, se marchan a vivir para ali, estarán ali hasta que morre, ali é onde acabará morrendo Risco, non? Pero parece que xa prometía sendo pequeno, que na biblioteca da casa creou unha especie de como un museo, unha aula así de historia natural, no que pois tiña minerais, tiña tamén bichos, bichuilla de todo tipo disecados e metidos en alcohol ou formol ou algo así, o conto atero pedrallo, sí. Entón que o neno xa prometía que lle pasaría por a cabeza desde pequeno. Risco tamén tivo moita afición ás ciencias naturais. Mira que Risco se declarou moitas veces acientífico, no sentido de que non lle interesaba para nada a ciencia eso, experimental, a ciencia empírica, además, metodolóxica, que eso non lle interesa, excepto as ciencias naturais, a biología, este tipo de cousas, e incluso dixo que cando se retirara quería estar nun sitio que houbera moitos árboles, moitas plantas e tal, e poder pasar horas e horas debaixo dun parral, que sí que estaría ben. Non sei se ao final o pudo cumplir ou non, pero era o seu desexo para cando se xubilara. Risco, pois, como fillo estuvo pouco na casa, non? Porque animado por seu pai xa de moi novo marchou como lector de francés a Toulouse. Ali, por certo, coñece a que depois sería a súa noiva e a súa muller, Annie. Despois se marcha a Estados Unidos, está en varios sitios de Estados Unidos, está en Oregón, pero pouco tempo. Depois xa marcha a Canadá, que é onde vai estar máis tempo, non? Como en Quebec, na rexión francófona, como profesor na Universidade de Laval. Eu coñecín estando aí, coñecín aquí en Nayarit, unha viaxe que fixo, pero viña de Laval, viña de Quebec. Por desgraza enfermou, tiña un cancro, estuvo ainda un tempo indo a Houston a un tratamento experimental a ver se funcionaba co cancro, pero non puderon conter durante un tempo. Ao final acabou morrendo en febreiro do 98. Deixounos un legado grandísimo, pero un de certa dificultade para cumplir. Do resto do legado xa falaremos noutra ocasión, pero un dos seus legados, unha das súas encomendas, foi que botáramos as súas cinzas, porque ele quería ser incinerado, e así se fixo en Vigo, porque os últimos anos estuvo ali en Cangas, na casa dun amigo, deixou a encomenda de que as súas cinzas foran repartidas entre o que para ele eran os 3 ríos de referencia, non? O Arnolla, por ser o de Allariz, o Miño, por ser o da súa cidade de nacemento, e o Garona, por ser o da súa zona de residencia en Francia. Menos mal que non nos puxo algún de Canadá, porque senón sí que nos iba a complicar ben a vida, non? Cumplimos religiosamente con este precepto, e bueno, do Risco que realmente nos interesa, ou do Risco do Antón que realmente nos interesa, pois teremos que falar máis detidamente en algún outro programa, tanto do ensaísta, do profesor, do teórico, do crítico literario, e tamén, que eu creo que isto está moi pouco valorado, do Risco creador en galego de novela, de narrativa, e incluso de teatro, cousa no que andamos na súa pescuda, pero que algo teremos que facer, porque igual que o outro Risco pai tamén deixou algunhas cousas de teatro, e non só El buzón del rei, que é o clásico único que se cita en todas as biografías, sino que hai bastante máis cousas do Risco teatreiro, do que alguna vez igual tamén temos que falar,
Pois de Antón tamén demos aí cunha peza inédita do que estamos falando e que algo teremos que facer con ela, algo non? hai que facer. A peza é inédita, esa Sí. me fixo chegar directamente o Antón pouco antes de morrer. Está feita a máquina, escrita a máquina, nadie a conoce porque é inédita. Por eso. Pero pode dar xo. No teatro irá. Vai a coñecer, a ver se se publica antes ou mellor, pero bueno. Non se publica hasta que se autorice. Para que se autorice, primeiro eu terei na que ceder, como é de sentido común que faga, que acabe facendo a fundación, que se incorpore aos fondos da fundación, e depois xa será a fundación a que, se lle parece ben, autorice a súa publicación. Pero, mentras tanto, é un agasallo que me fixo a min o Antón Risco que está na miña casa. O sea que... Un agasallo de nivel. Queda aí, faremos con ela o que podamos. E Ángeles, queda o teu compromiso grabado. Sí, queda grabado. Se compromete elo... Queda grabado. Pois, estánse metendo outras cousiñas por medio, pero quedan con tempiño. Imos facelo. Lembrarás que eu che fixen esta proposta aí como 2 anos. Sí. Pero eu perdín a obra. Sí. Perdina. Quedoume traspapelada na casa, dinlle voltas por un montón de sitios e non dinco. Eu ia atrás buscando outra, por certo, unha obra que trouxen aquí, o dos contos de Risco. Sí. Como era o título? 3 contos para crianzas. Sí. 3 contos para crianzas. Pois buscando esa obra, topei esta outra. Por certo, esa non a topei porque a levar a miña neta, entón non a podía topar. Bueno, algo faremos algo se con fará en teatro de Antón Risco. Perfecto. Claro. Deixamos entón o segundo fillo. O terceiro foi unha filla, neste caso a María Jesús Rosario, coñecida como Chus Risco, non? Esta ten sido catedrática de inglés na Universidade de Granada, donde vive. Ainda vive hoxe. Ainda vive, sí, co seu marido Fernando, polo que teño entendido, con certos problemas de saúde últimamente, pero ainda vive. Foi presidenta da Fundación Vicente Risco. Está en Granada, non? En Granada, en sí. Granada. Sí. Yo seu fillo, Vicente, cando celebramos o 140 aniversario, o fillo, que sería neto de Vicente Risco, nos mandou unha carta conmovedora, non? Falando das vivencias, de como recordaba o seu avó, si non podera vir, pero mandou unha carta pois tenra, sí, do bo recordo que ele tiña do seu avó. Xa. E despois pero espera, con esta filla temos que falar algo de Risco, claro. Como era el como pai, sí, si eres isento ou non. Sí, aparte que Risco deu Chus, que é como se chama normalmente a esta, deu varias entrevistas, e os biógrafos de Risco tamén lles proporcionou información sobre seu pai. Sí que falaba moito e ben, claro, de seu pai, non? Dicía que pola casa pasaba moita xente, que ela a veces tiña que recibir a xente de todo tipo de persoeiros, pero a min chamou moito a atención de que por unha parte destacaba que o seu pai era unha persona moi agarimosa, moi tenra, pero por outra parte que era moi rígido en canto á educación que lle quería transmitir aos seus fillos, non? Que era moi rígido, que tiña unha moral pois moi clariña, e non lle gustaba nada que os fillos falaran mal de ninguén. Sí. De ninguén, non? E tampouco que tiveran contestacións categóricas de sí ou non, eso a Risco non lle gustaba nada. As cousas son a según, algo que quedou grabado, non, sobre un dos perfiles de Risco, non, que non había cousas categóricas, a según. E a outra frase, morro o conto. Cando alguén empezaba a falar mal diante de Risco, os seus nenos, a súa familia, el cortaba dicindo morro o conto. O sea, non se fale máis. Cando vía así que derivaba cara cuestións que non lle parecía que morro o conto. Que morro o conto, que isto non dá pa máis. Mirado que dice a filla Chus, María Jesús Rosario, que está en Granada.
respecto a todo isto. Dice, eu tiña moita liberdade para facer o que quería. Agora ben, tiña que decir onde ia e o que ia facer. Esa é a... nas festas de San Benito de Allariz, eu tampouco sei por qué, pero non nos deixaban sair o luns por a noite. Isto chama moita atención. E o luns era un día... Floxo, non? Non sei se, claro, non sei se recordades cando as festas tiñan un formato de 4 días. 4 días, sí. Era sábado e domingo, eran os días grandes, o luns era un día de transición, e o martes volvía a ser o día grande, sobre todo porque a noite había o combate naval. O combate. Sí. Claro. Ela dice que si saía ese día era co pai. Si saía ese día, que habitualmente non nos deixaban sair, e dice, non sei se era mellor quedar na casa ou sair con el, porque decía, porque me obligaba, iba con el, e di tamén que as festas eran na praza do Concello, non na Barreira. É curioso, e ia con el á praza do Concello, mirade o que queda na praza do Concello da casa de Vicente Risco, nada, pois acompañaba a filla, ou esta filla por menos é o que dice, el quedaba ali espaterrado, ali en calquer barandilla de calquer casa daquelas, eu estou imaginando a casa esa da Artemia que tiña un portal con unha barandilla, a do escaparate tamén ali ao lado, escaparate, quedaba ali, ya a nena, pois ali recibindo, dicela, porque me obrigaba a bailar con todo o que me convidase, novo, bello, guapo ou feo. Eso di a nena. E el ali quedaba encostado na pasarela dunha casa da praza de arriba, que era onde se celebraba o baile, a disfrutar das festas. El disfrutando, vendo a nena, e a nena tendo que aceptar o que lle se lle presentaba. E iso que ia en contra da filosofía do pai de ser categórico, tenía que dicir, bailas, nena, decían. A según. Bailo, sí, a según, pero dicía que daba gusto a todos os convidantes. Pero, curioso, non? Isto indica moito, non? Desa vigilancia que linda, que estaban en liberdade, según día esta muller, esta filla, pero él estaba controlando. Moi tolerante, sí, pero él controlaba a situación. Tamén conta Chus que desde nena o pai lle inculcou moito da música, que a levaba aos concertos, e ademais temos outra proba delo que na casa había un piano, non? Un piano que agora seguimos utilizando para estes ciclos da fundación, non? Eu xuro vos que cada vez que paso por a praza esa, eu miro que as casas aquelas, miro a casa da Artemia, a casa do comercio aquel, todas aquelas que están ali. A ver onde se podía colgar o risco. Estaría risco acá, e onde estaría a nena bailando. E non ocuparía moito o risco. Non, que pequerechino. Teríase que subir a algún lado. Para ver a nena seguro, para ver se bailaba co guapo, feo, bello, novo, tería que ver. Bueno, se daba gusto a todos no baile, estupendo. Eu xuro vos que me encanta, paso por ali e a primeira visual que lle bota a plaza é aquela beira toda das escaleiras que baixan cara a Santiago, e me imagino a Risco ali metediño en algún lado. As escaleiras il non as viu. Claro, porque daquela había unha rampa. Unha rampa, sí. Esa se cambiou cando se fixeron as obras da praza da Baixo, que por certo se descubriu aí unha necrópole con unha lauda preciosa que algúns consideran o primeiro texto escrito en galego. O primeiro texto escrito en galego. Hai unha publicación de Paco Fariñas, o exdirector do Museo Arqueolóxico de Ourense, que foi o que dirixiu a excavación esa, non? Ela titula, non sei se como Crónica de excavación de urxencia da praza de abaixo, da praza de Santiago, creo que se chama, de Allariz. E hai unha descripción preciosa e minuciosa de como é a lauda esta, a tampa da sepultura, con todo tipo de detalle. E hai quen considera o primeiro texto escrito en galego. Epigráfico. É un texto moi bonito, non o podo citar ahora de memoria, ben que me gustaría, pero é o lamento dun pai pola morte da súa filla. Me poño o deber tamén de un día traervos o texto. Dice que está no arqueolóxico. Sí, está no Museo Arqueolóxico. Pues sería interesante, ¿no? Leer ese testiño. Dado que estamos tamén falando de Risco, que ten unha nena morta prematuramente, os 3 aniños. Bueno, tomarei nota. Tomamos nota. Seguimos a outra filla, queda allí. Sí, nos queda solo María Cruz Antonia, coñecida como Cruz. Esta morreu moi nova, estuvo ligada ao mundo do cine, era unha técnica de luz e de son,
Neste momento se están facendo algúns estudios sobre ela para tratar de recuperala, porque non é que deixara unha gran obra, entre outras cousas porque morreu moi nova, pero bueno, que paga a pena meterse un pouco é que tamén sería un pouco fora do normal, é dicir, unha muller nestes anos sobre todo ser época, técnica de cine. Non debía haber moitas, non? Non debía haber moitas, por eso, ninguna. Estes días se está vendo en Santiago unha especie de congreso na Facultade de Xornalismo, e sei que unha das ponencias, porque me invitaron, vai sobre a Cruz Risco. Claro. Para tratar de recuperala, de algúns títulos de pelis nos que se sabe que ela colaborou, e bueno, eu falei con Manolo González, Manolo da Rúa, que seguramente o coñecedes, que estuvo aquí de director do instituto moito tempo, non? Sí. E el a coñece tamén, el ten referencias dela, e tamén me dixo que pagaba a pena facer unha pequena investigación para recuperar a súa figura e a súa obra. É unha semblanza a estudiar e ao mellor a admirar, porque técnica de cine. Claro, e non desde a fundación, eu xo plantexei na fundación, vamos a apoiar tamén, claro, o que se poda facer sobre isto. Sí. Risco chegando ao final. Sí. Chegando ao final, Risco, non? Sí, el, como di a veces o Luis Risco, a partir de que se xubilou, exercía a enseñanza, pero non na escola de magisterio, sino nos parladoiros nos que participaba, e ele anduvo en moitos parladoiros por diversas partes de Ourense. Algúna vez igual falamos tamén disto, con algo máis de detalle, dos varios sitios, especialmente do Voltaire, non? Pero, bueno, pero houve outros moitos, o Roma, bueno, entón, ao parecer, aí, el lle gustaba moito andar acompañado de xente máis nova que ele, non? De feito, os artistiñas, que ele bautizou con o nome de artistiñas, pois lle levaba, podía ser o seu pai, non? Sobre todo dos máis novos. Hoxe só queda o Acisclo, pero Casares, que aí ainda claro, moito máis, o de Dios, bueno, todos estes. E lle gustaba moito estar en compañía destes, non? Todos os días facía o seu itinerario de ir tomar os viños a un lado, ir a outro, pero depois fala moito dos lugares aos que iban pola noite, que normalmente eran destes cafés teatro, cafés cantantes que chamaban, no que sempre había algunha atracción ou algunha cousa, e fala de algún en concreto do que di que de noite era unha gozada ir ali, porque claro, cando xa o frío se metía nos osos, ali aquilo sempre estaba quente, sempre, e era os últimos sitios aos que iban antes de marchar para casa. Isto sí correlata Risco con vese que se atopaba moi cómodo. Pero bueno, foi embellecendo, claro, e chega un momento en que morre de cancro. Intentaron... Como fillo. Sí, como Antón, claro. Sí. Operaron no pouco tempo antes de morrer, pero a operación non conseguiu resultados, e morre de cancro. Entérrano en Allariz o 15 de abril de 1963. Recalco de abril porque se alguén se lle ocurre ir ao cemiterio de arriba, mirar ali, que te equivocaches, que morreu en marzo, porque é o que pon ali, non? A tumba de Risco está no cemiterio de arriba, subindo da primeira plataforma á segunda, que hai unhas escaleiras, empezando a subir esas escaleiras, á dereita está, que por certo é un panteón, é unha tumba do Seara, da muller, non? Da muller. Por eso ali están moitos nomes de xente que pode parecer a primeira vista que non tiñan que ver con Risco, claro, é que eran da outra familia, claro, despois a familia de Risco tamén están enterrados ali, pero vaya, hai nomes que de entrada non soan, claro, eran da familia da muller, ali. Claro, que pasou? Que non se sabe moi ben por que motivo o encargado, como lle chamabas antes, Ángeles, o Lamier, o que fixo
As esquelas, no, dixeches das placas, plaquista chamaches. Plaquista, o que fixa a placa. E ti marmoreiros. Marmoreiro é o normal, non? O que fixa plaquista, bueno, é inventado. Pero vai moi ben, non? Vamos ter que levar un rexistro de palabras que imos inventando. A lingua é algo vivo. Podemos inventar, a lingua é algo vivo. Claro. Non a podemos... Bueno, pois o plaquista que puxo... xa fora por error del ou porque alguén lle deu mala información, pois en vez de por abril puxo marzo, non? Puxo 3. Claro, non cadra. O 15 do 3 é o que se pode ler ali, do 63, cando en realidade morreu en o 15 de abril, o 15 do 4. Sí, porque Otero Pedrallo, que a min gustame moito, porque estou vendo a Risco enfermo, dice, baixa a terra santa dun adral galego, seu corpiño amurchado. Xa ele era pequeniño e logo ca enfermidade máis murcho aínda, e gustame moito o seu corpiño amurchado nista rayolante primavera, claro. Dice, e logo xa perto dun dos días e festas máis fermosas de Ourense, claro. Chegándose ao San Xoán, claro. O Corpus, as festas de Corpus, que son as de Ourense. De Corpus, claro. Si morre en abril, as de Corpus son despois, moi cerquiña. Non discutimos, que morre en abril por certo, eran as festas tamén hasta 1900 patronais de Allariz. Eran esas? Sí, cambiáronse polas de San Benito, cambiáronse porque coincidían no tempo coas de Ourense. Entón se pensou que eso iba en detrimento das de Allariz, claro. E se cambiaron para xullo. Entón eran as de Corpus. Pero eran ata 1900... Varían un pouquiño, porque varían en función de cando cae Semana Santa. Pero ata 1900 eran as festas patronais, as do Corpus. Por eso o do Boi. O do Boi, claro. Boi de Corpus, non? Coincidía cas festas patronais. Canta a coral da Ruada, non? Porque o enterro foi a misa, foi en Santo Domingo. E canta a coral da Ruada. Sabes. Sí, porque en Risco estaba na directiva e bueno, acuden todos os amigos, sabemos hasta quen levou o féretro, non? E sabemos o recorrido que fixeron despois tamén, viñeron pola estrada por Seixalvo, por Taboadela, nun coche fúnebre que creo que era un Dogedar, distes, un coche grande, hai moitas fotografías, na fundación temos un montón de fotografías, como entran aquí polo Piñeiro, se ve toda esa zona aínda chea de viñas, estaba chea de viñas, hai fotografías tamén na curva do Villalón, entrando o coche, e despois baixano hasta o cementerio, supoño que baixarían coido que pararon tamén na Praza do Concello. Por eso, aí rezaron un responso. Irían por Vilanova, dis, non? No, deberon baixar pola cárcere, pola rúa do cárcere. Non o sei. Ou por a do hospital. Non sei exactamente. O sea, que subiron, claro, ao cemiterio irían por Vilanova, ok. Sí, claro, pero antes pararon na Praza do Concello. Como foron á Praza do Concello non o sei, pero pararon na Praza do Concello para rezar ali un responso. Posiblemente foron ou polo hospital ou polo do cárcere, por onde a Casa de Cultura, por esa rúa. E o máis probable é que o último trasecto, igual que fixeron o primeiro trasecto desde a casa á Igrexa de Santo Domingo, a Ombreiro, que levaran igual hasta Vilanova. A mí pareceme que é o máis probable, tendo en conta que todas esas personalidades que aparecen en Ourense, das que hai moitas fotografías na fundación, hai un arquivo grande de fotografías, están despois tamén no entierro en Allariz, xa no soterramento en Allariz, non? A min gustaría, volvendo á morte de Risco, gustaríame decir que na prensa da época se suliñaba que había moita xente, tanto en Ourense como aquí en Allariz, e que era impresionante o silencio e a homenaxe sentida que a xente tiña no percorrido que fixo, bueno, sobre todo, enténdese cando iba a hombros, non? Cando iba en coche, pois non, obviamente, pero nese percorrido, tanto en Ourense como aquí en Allariz, que era impresionante o silencio, eso subliña todo o mundo. Eso é moi significativo, é o silencio de respeto que non todo o mundo merece. Ese silencio solo se lle dedica
a quen o merece. Exactamente. Que o merece. Que parece que cualquier cousa que se diga sobra. E para suliñalo na prensa era que era impresionante, senón a prensa non suliña esas cousas, enténdese, non? Silencio, tanto silencio como exceso de volumen. E dice silencios que hai que escoitar. Sí, no, son silencios para escoitar. Sí. E a min gustame tamén moito o que escribiu Pérez Rumbao sobre el, unha vez morto, non? Bueno, fai alusión a que é un escritor que se educou, que aprendeu donde aprendeu Afonso X e o padre Feijóo, o sea, aquí en Allariz, e fala tamén que me gusta moito esta imaxe, dice, quedará como, escribe en castelán, quedará como en un vértice entre sus otros pueblos amados, que sería Orense e Castro Caldelas, claro, o triángulo. O triángulo. Claro. Encántame esa imaxe, vense enterrar a un dos vértices do triángulo, que sería Allariz. E me gusta tamén moito, por eso tú sabes moito disto, creo, Antonio, que Pérez Rumbao fala dos paxaros, e do Arnoia, e penso que Risco era un prendado das dúas cousas, sobre todo do Arnoia. E fai referencia, en algún momento do seu escrito, fai referencia, dice, isto non entendo ben, pero bueno, entendo, dice que los regidores de la villa que don Vicente hubiera querido volver a ver como fue, no talen nunca los amieiros de la Arnoia, para que un día puedan venir a anidar en ellos el pájaro de Armenteira, a hacerle más corta con su canto la espera en la resurrección de la carne. A min isto encanta. Encaixa perfectamente, claro. Sí, non? Claro, o Risco era un enamorado do Arnoia. De feito, tiña unha barca que non era del, era do Satiro Lamas, era un abogado originario de Xunqueira de Ambía, por certo, que dirixiu e editou unha revista, La Voz de Allariz, que hai uns anos publicamos en edición facsimilar, con unha serie de estudios ao respecto, e que era moi amigo de Risco, pois o Satiro tiña unha barca, hai fotografías dela, que é así como era medio deportiva, non era desta así de fondo plano, sino que era unha barca así, e como era amigo do Risco ya prestaba, ya hai fotografías con Risco a bordo desta barca, e incluso en un determinado momento supoño que sería nunha routada desas de nacionalistas de Risco, pois montan un recorrido hasta Baños de Molgas, remontando o río para levarlle unha mensaxe de fraternidade, darlle un gran abrazo aos amigos de Baños de Molgas. Os rapaces de aquí do Club de Piragüismo de Allariz hai uns anos fixeron unha réplica desta expedición. Eu non me quero imaginar como pudo ser con unha barca daquelas pesadas, porque eran de madeira para salvar as presas, non? Claro, por eso, porque aquí os rapaces de aquí, que foron os maiorciños, con estas piraguas que máis ou menos que son pesan pouquiño, pois ainda lle costaba remontar as presas. Non me quero imaginar a Risco e outros así como il salvando as presas estas para chegar a Baños de Molgas, que ainda hai un recorrido, non? E hai outra cuestión, xa que ti falaches do moito que lle gustaba, moito que apreciaba Risco Arnoia. Alá polos anos 60 houve un proxecto, eu teño tamén outros textos orixinais, de facer un desvío do Arnoia para regar a Limia, no cauce alto do Arnoia. Claro, montouse un lío tremendo, non? E Risco publicou un escrito moi duro, Respetad el Arnoia. Se titula, teño o texto completo, un día tamén o traerei, durísimo, non? Sobre todo cando analiza cales son as motivacións porque se pensa en facer este tipo de cousas. Cando o río, el di que para Allariz é moito máis que eso, non? É todo un símbolo que sería da xente de Allariz sin o río, este tipo de tal, e ao final acaba con ese respetad el Arnoia. Más que nada porque ten que vir o paxaro da Armenteira a cantar aquí para que lle pasa Risco como lle pasou... Que pasen 300 anos como cantou Afonso X. Temos que contar esta lenda, non, neste programa, porque igual se fai longo. Contala, cantala, sí. Máis adiante, noutro programa. Perfecto. Contamos esta lenda de o paxaro da Armenteira, porque relacionamos o paxaro da Armenteira con Risco, claro. Por que Alfredo
Rumbao relacionase desta maneira na súa despedida. É o símbolo da eternidade, non? O canto dun paxariño e o paso dos 300 anos. Pero hai que contalo con calma para que entenda a xente da Allariz. Pois sí. Pero temos que xa darlle, bueno, xa o sepultamos para Obreón. Sepultamos. Despois da súa morte recibiu varios recoñecementos póstumos, claro. No ano 62 o Premio Galicia do Centro Galego de Madrid. Este tiña ademais unha aportación económica importante, non lembro exactamente canto, pero era tamén unha homenaxe de recoñecemento do Concello de Ourense. Risco mesmo ano que morreu. Claro, Risco fora cronista tamén da cidade. As letras galegas, sí, do 81, no ano 81. Sí, sí. A Fundación Risco créase no 95 para recuperar tamén a figura de Risco, no que, por certo, foi esencial a participación do Antón, que foi o que apareceu un bo día aquí en Allariz facendo a oferta, non? Claro. Temos aí en Castro Caldelas un montón de cousas metidas en caixas de cartón, ali hai moito medazo, aquilo estropease todo, a ver que vos parece se facemos algo aquí, e nos puxemos ao chollo, non? Moi ben. E montamos a fundación que se inaugurou nese ano, no ano 95. Por lo tanto, o ano que ven vai estar de aniversario. Pois sí, pois sí. Ese mismo ano celébrase en Ourense, a maior parte das sesións foron no Otero Pedrallo, un congreso sobre Vicente Risco. Están editadas as sesións todas de debate do congreso. E pois hai outras condecoracións. Ten a Cruz de Alfonso X Sabio, que se pode ver na fundación. O Centro Galego de Barcelona tamén lle fixo homenaxe. Bueno, hai varias cousas máis, non? Pero con Risco xa baixo terra, non? Pobre. Pois, como capítulo, digamos, colofón da vida, eu creo que está ben. Bueno, digo, porque agora fomoslo seguindo desde mozo, que era o que nos quedaba, non? Agora aí xa tiñamos, pero agora a idea é traballar un pouquiño máis. Sí, nos próximos programas iremos analizando os diversos riscos, non? Vale. Porque hai moitos riscos. É algo no que sempre fago fincapé, sobre todo cando ven xente a visitar a fundación, que queren saber de risco, primeiro que lles digo, pero de que risco? Eso, o risco poliédrico. Claro. De cual deles? Do político, do escritor, do narrador, do pedagogo, de cual deles? Do ensaísta, do teatreiro, que tamén ten obra teatral, e poética, ainda menos coñecida ca teatral, pero el facía poemas futuristas. Pero temos que sacar, hai que sacar algo. Por eso digo, entón, podemos ir collendo os diversos riscos, e los debullando e los ilustrando hasta donde podamos. A min interésame moito o risco vanguardista. Vanguardista, pues, Ui, juju, xa saberemos por qué, non? Juju, sí. Racional o máis, non? Pois igual. Por eso
Ben, isto é todo moito do que falamos de Risco. Xa lle demos de Santa Sepultura, a biografía queda aí. Eu creo que se pode achegar nos programas que fomos presentando, publicando, do que fomos dando cumpridas datos e información. E agora, como dixo Toño, pues tócanos ir a este Risco multi... Estou me acordando, permitirme a brincadeira, xa que citamos a Otero Pedrallo varias veces en relación con Risco. Otero tamén comentou que marchou po alén e non lle debeu costar moito porque ele tiña boas relacións atendendo ao catolicismo de Risco, confeso, das poucas cousas que Risco nunca renegou, non? Pois dicía Otero así con certa coña, non? Pois eu insisto, ata aquí está descanso. No, en absoluto. Seguimos falando de Risco daqui ata o máis alá, non? O que facemos é despedirnos ata a próxima, que vai ser o seguinte capítulo, non, Toño? Xa diremos cal é. Un placer. Temos varias opcións, mal será que non nos poñamos de acordo. Seguro que sí. Para poder continuar. Ángeles tamén, ata o seguinte. Adeus. E moitas grazas por estardes aí dende Radio Allariz. Ata logo.